Desde Amencer fan un chamamento á sociedade ourensa, lembrando que esta semana é a última para poder colaborar na 39 edición Operación Kilo. Desde hoxe, luns ata o venres 19, é a última posibilidade para colaborar nesta campaña de axuda ás familias empobrecidas de Ourense. Na maioría de supermercados da cidade están os carriños nos que se poden deixar kilos de alimentos non perecedoiros. Os petos están presentes tamén en máis de 300 establecementos para poder deixar un donativo. As caixas están en multitude de entidades, organizacións e sedes e tamén se poden achegar ata as instalacións de Amencer alimentos, xoguetes, roupa ou diñeiro. Todavía se pode participar en kilos por alimentos, tanto como persoa ou como asociación. Este venres 19 será o último día de recollida destinado á campaña deste Nadal. Amencer dará por finalizada a súa campaña este sábado 20 e advirten que xa non autorizan a ninguén a recoller alimentos nos supermercados, nas empresas nin nas casas particulares. Soamente quedarán os petos no pequeno comercio e algún evento deportivo. Todo o que se recade será xa para a Operación Kilo do vindeiro decembro.